señalando que estamos diante de un debate muerto. Un debate muerto carente de sentido, carente de racionalidad e mesmo carente de absoluto desinterese pola propia Xunta de Galicia. Velaí que ni siquiera o presidente da Xunta de Galicia é quen de estar hoxe en este hemiciclo para facer realidade eso de que está tan preocupado por este país e polo que lle pasa. Debate morto, nunha nova realidade. Quizáis deberíamos de aprender do que está a pasar. O que está a pasar é que hoxe no noso país e no noso Estado, señor conselleiro, están actuando os chamados mercados. Hoxe, no noso país e no noso Estado, eses chamados mercados, que sei que son antidemocráticos, pero operan todos os días na vida política, xa están poñendo contra as cordas a través de elementos perversos e opacos, mesmo a situación que se acaba de reflectir nas urnas. Isto é xustamente o que estamos a combatir dende a Alternativa Galega de Esquerda. Estamos a combatir un sistema profundamente antidemocrático no que os que non se presentan ás eleccións son os que deciden a vontade do pobo. Isto é real, está pasando no Estado español. Están actuando xa a través de moitos dos índices que efectivamente son quen de condenar a fame a xente. Non só estamos diante dun debate morto, senón que estamos diante de dirixentes mortos. Falo en termos políticos. Mortos. Cando un dirixente, cando a dirixencia dun país non é quen de contemplar que a súa sociedade, as súas xentes, as súas conciencias mudaron, é que é irrelevante, é que debe separarse, e que debe deixar paso, porque está morto. E isto é o que lle pasa ao Partido Popular e, por ende, aos orzamentos que presenta o Partido Popular. Vostedes non queren ver que aí fora o país está en pé, que aí fora o que dixo a xente nas urnas e que queren outro país, no que haxa vida. Un país no que os labregos e as labregas, no que as persoas que traballan no marisqueo, as persoas de ben deste país, as persoas do sector naval, os traballadores e as traballadoras, os empregados e empregadas públicas, mudaron e dixeron que non lles valían as súas políticas. E vostedes, empecinados, continúas defendendo un orzamento que non serve para atacar e atallar a desgraza que vive este país. Por tanto, un debate morto, dirixentes mortos e, o máis grave, política búnker. Vostedes podemos estar aquí, si queren, mil anos. Si queren, podemos estar aquí tomando as uvas de ano bello. O problema é que están bunkerizados. Péchanse neste hemiciclo para omitir o que está aí fora. Péchanse nun debate estéril de orzamentos, no que xa lle dixen no debate anterior, dá casi vergoña en termos de democracia formal que non acepte ninguna enmenda e no que nesta ocasión estamos diante do máis do mesmo. Política búnker. Da igual que chova aí fora. Da igual, porque aquí nós somos felices. Estamos quentiños, estamos quentiñas. Non pasa absolutamente nada. E, señor conselleiro, estamos diante duns orzamentos que non serven para resolver as tres problemáticas centrais deste país. A primeira das problemáticas ou a primeira das finalidades que debería ter un orzamento como este é servir para a reactivación da economía e, sobre todo, dos sectores productivos deste país. Reactivar a economía. A finalidade final deste país para despois, sin lugar a dúbidas, avanzar nunha senda de igualdade, non de consolidación da desigualdade, esa faciana das súas políticas. Primeiro obxectivo, non o cumplen. Segundo obxectivo, efectivamente, que reforcemos os servicios públicos e fundamentalmente a protección social. Non cumplen estes orzamentos este obxectivo. E, en terceiro lugar, que sirvan para crear emprego, señor conselleiro. Algo, dende logo, relevante na dinámica de, pois, casi exilio masivo
de este país. Non sirven para estes tres objetivos. É un orzamento puramente ideolóxico. Son radicais nas súas propostas. Siguen a defender aos poderosos. Siguen a non accionar nos sectores básicos e siguen traballando para a banca. Nunha débeda da que imos falar despois, nun pago dun servicio da débeda que efectivamente sirve para contraer máis débeda e así incesantemente. Pero mire, uns orzamentos que siguen a amosar a desgraza das súas políticas. Supoño que non fai falla que lle diga, lendo o seu texto, que cando vostedes chegaron aquí, a taxa de paro era do 12,4%. Son números, pero son seres humanos, señor conselleiro. Son seres humanos. Non fai falla que lle diga cal é a taxa de paro que temos na actualidade. E non fai falla que lle diga que a súa previsión no texto destes orzamentos é supera unha taxa de paro do 18%. O gallá señal real. Non vai ser. Pero esa é a súa previsión. É a previsión do seu fracaso. Do seu fracaso. E estes orzamentos o que tiñan que facer é reaccionar frente ao que teñen feito. Non o fan, non solamente non o fan, senón que fan todo o contrario do que van facer. Non falan, aínda que si o di o propio texto, de que efectivamente temos a baixa participación máis alta, si se me permite, do mercado laboral. É dicir, estamos perdendo poboación activa a espuertas, que diría a miña nai. A espuertas por exilio económico, xa sei que non lles gusta a denominación, e ven por, efectivamente, porque as persoas xa non teñen nin folgos, nin creen nos sistemas públicos que vostedes están acabando cos mesmos. E tamén un elemento central sobre o que vostedes minten no orzamento. Nos están vendendo unha matraca de crecemento de emprego que é irreal. Estamos nun diferencial negativo abafante. Mire que yo dixen e yo preguntei ás veces que comparecemos aquí que me explique por que o noso país crece a metade da media estatal. Non son capaz. A ver si hoxe o vocero do Partido Popular, o señor Puy, é capaz de respondernos a Alternativa Galega de Esquerda. Por que Galicia crece o 1,8% e por que o Estado crece o doble? Haberá razóns. Haberá razóns. Que expliquen isto, señor conselleiro. Haberá razóns. Algo están a facer mal, señor conselleiro. E insisto, este orzamento non sirve para arranxar estas cuestións centrais. Estamos con un orzamento no que efectivamente van deixar tirados unha vez máis aos empregados e empregadas públicas. É certo que vostedes incrementan un 1% a retribucións, pero vostedes sabe como a min que se se mantén a previsión de inflación como está, os empregados e empregadas públicas siguen perdendo poder adquisitivo, señor conselleiro. Isto son números, claro, son números, pero se a previsión sigue como está, efectivamente, empregados e empregadas públicas seguirán perdendo poder adquisitivo. Non fai falla que lle diga, señor conselleiro, que dende que vostedes gobernan este país, dende o ano 2009, destruíron 10.000 empregos públicos, carais. Unha cousa severa, 10.000 empregos públicos, non é cousa menor. Non fai falla que lle diga que o incremento das nosas pensións, das nosas xentes, é vergoñento. Non fai falla que lle diga, nin mesmo que lle diga que temos as pensións máis baixas do conxunto do Estado. Non fai falla que lembre que perderon máis do 22% de orzamento público. Cando chegaron aquí, superábamos no orzamento os 11.000 millóns de euros. Non fai falla que lle diga onde estamos hoxe. Non é necesario. Non fai falla que lle diga que esta reducción do gasto público, que é o seu imaginario, o seu ideario político, aí son moi radicais, é unha estrategia deliberada para privatizarlo todo. A reducción do gasto público. É ideoloxía, señor conselleiro, claro que sí, e vostedes a practican. Non fai falla que lle diga que imos pagar polo servizo da débeda 1.598,2 millóns de euros. Non fai falla que lle diga que nese servizo de pago a débeda incrementamos o mesmo en 83 millóns
de euros, exactamente o 15,5% do orzamento consolidado. Non fai falla que lle diga que, ainda que hoxe non toca e me vou centrar nos gastos, pero sí que yo quero dicir, non fai falla que lle diga que a súa política de ingresos é profundamente desigual e inxusta. Exactamente, nos impostos indirectos vostedes consolidan unha aportación ao público do 31,5%. Esta é a súa política, señor conselleiro. Que os que menos teñen paguen máis. E os que máis teñen, pois efectivamente, anden por aí paseando como o señor Rato en yate. Non fai falla que lle diga que estamos diante dun país novo, que está nacendo, que demanda xustiza social. E desto tiñan que falar os orzamentos, das saídas para este país, das nosas xentes. Non fai falla que lle diga que están fracasados. Vostedes, que son un goberno morto, un goberno morto. E non fai falla que lle diga que os orzamentos, unha vez máis, adolecen de tres trampas brutais. A primeira delas, xa yo dixen, falsean a realidade cando nos din que imos estar diante dunha rebaixa impositiva. Falso. Esa rebaixa impositiva vai ter efectos no ano 2017. E vostedes o que están provocando, igual que fixo Mariano Rajoy e Montoro no Estado, que o vindeiro goberno da Xunta de Galicia, que vai ser de esquerda, señor conselleiro, seña o que teña que recortar. Esa é a realidade. Esa pretendida e propagandística e baixada de impostos non vai a ser no seu mandato final cando se acometa. Sí, señor conselleiro, mentir é pecado. Mentir é pecado. E están mentindo. Vai ser no ano 2017 e vai ser, afortunadamente, un goberno de esquerdas o que se vexa na obriga de recurtar, de practicar axustes pola súa frivolidade. Por ser capaces de facer política con un escaso rédito electoral para ou a través dos orzamentos públicos. Tamén unha segunda trampa, o teito de gasto, volvo yo a dicir, señor conselleiro, o 1,8%, Ministerio de Facenda, lea, señor conselleiro, están mentindo. Prevén un incremento do 4,3 cando saben que non van poder executalo. Non pode ser, señor conselleiro. Non pode ser por moito que estemos en campaña electoral. E en terceiro lugar, están a falar dunha aportación excepcional, non consolidable, de 363 millóns de euros. E, señor conselleiro, o que estamos nestes orzamentos é diante dun auténtico suicidio colectivo como sociedade. Eso é o que vai pasar neste país despois das súas pretendidas políticas económicas. Agora nos toca definir cales son, en síntese, as propostas ou as enmendas que achega a Alternativa Galega de Esquerda. Son moitas e plurais. Son profundamente discordantes co goberno do Partido Popular, que non popular, do Partido Popular de nome, que non popular. Para por exemplo, cal é o sesgo que ten o orzamento, a prioridade política destes orzamentos? Vou dar un dato. Educación vital para a Alternativa Galega de Esquerda. Vital para, xustamente, prever as desigualdades ou para igualar socialmente. E mire, por por un dato, vostedes incrementan en 6 millóns de euros, o que indica que isto é a súa prioridade, o ensino privado. Incrementan o ensino privado en 6 millóns de euros, acadando unha cifra récord que se sitúa en 243,1 millóns de euros. Isto semella que é a súa prioridade, pero pola porta de atrás están pechando máis de 500 aulas, máis de 100 escolas, e non fai falla que lembre neste hemiciclo que perdemos máis de 1000 traballadores e traballadoras da ensinanza. Esa é a súa prioridade. A súa prioridade, por exemplo, é que estean incrementando en máis de 2 millóns de euros os concertos para a formación profesional. A súa prioridade é blindar os orzamentos
no ensino da religión. Esta é a súa prioridade. E a súa prioridade, en definitiva, é facernos máis desigual. Por que dicimos isto? Porque nunha parte sustancial para a Alternativa Galega de Esquerda, como son as políticas sanitarias, certamente vostedes incrementan o orzamento de sanidade, pero o incrementan xustamente para pagar o maldito canon do maldito hospital privatizado de Vigo. E por aí, señor conselleiro, non imos pasar e non estamos de acordo. Presentamos enmendas en educación de máis de 64 millóns de euros. Para que? Pois para xustamente, por exemplo, a creación de centros rurais de investigación e innovación educativa, para o transporte escolar, para os libros de texto e material gratuito e universal para todos os nenos e nenas, para a sustitución dese persoal docente do que carecemos, para a formación e perfeccionamento do profesorado, para a prevención do abandono escolar, para as campañas e o desenvolvemento da normalización lingüística, para a atención da diversidade, para un programa de apoio no rural, non lle imos contar como estamos, para o programa de innovación nos centros educativos, para a rede de bibliotecas de Galicia, non sei se van as bibliotecas e contemplan como están, non sei se van aos museos deste país, vayan a Pontevedra. É que eu creo que hai que andar pola rúa. E aínda que temos pouco tempo, de vez en cando ir. Aínda que seña, pois por contemplar. Non sei se van ao arqueolóxico de Ourense. O señor Sandalices sabe deso. Non sei se van, eh? Dá un pouco de tristura, eh? Dá un pouco de tristura. Non sei se son comprensivos co que está pasando na edición do libro en galego. Non sei se o saben, pois queremos, aportamos máis recursos públicos para isto. Queremos incrementar as aportacións ao bono cultural. Queremos melloras no Museo do Pobo Galego, claro que sí. Queremos melloras no Marco, no CEGAC. É que a cultura é moi relevante, señor conselleiro. Pan, traballo e teito, pero tamén cultura. Somos seres humanos, o proceso de socialización ven por aí. Vaya tamén, si quere, a estes sitios. Recomendo yo. Queremos o fomento da actividade cultural dos nosos concellos. Supoño que sabe como están a pasar. Incluso os partidos, os gobernos liderados polo Partido Popular. Eles tamén se queixan, e elas. Ben saben o que está pasando. Queremos un programa de recuperación do cine en galego. Bueno, tarefa, misión imposible. Misión imposible. Xa lle dixen, eu en Ferrol, a miña filla, 3 anos, non hai unha escola pública na que se fale en galego, señor conselleiro. Esta é a realidade deste país. Queremos tamén que se incrementen os recursos para a Academia Galega. Queremos tamén axudas para a conservación do patrimonio. Queremos tamén axudas para os arquivos públicos. Queremos tamén axudas para o audiovisual no noso país. É moi triste o que ten pasado, eh? Con grandísimos profesionais en Galicia. Moi triste o que está pasando. E queremos, efectivamente, vencellado a educación, pero, sobre todo, a situación de pobreza que hai, incrementar tamén os recursos públicos para que? Para os comedores escolares, para un plan de detección de carencias alimentarias, para incorporar ecocomedores, para que os nenos e nenas non coman de plástico, para que coman produtos locais cercanos e de temporada. É o normal, señor conselleiro. Para que teñamos un programa de merendas escolares. Sí, hai fame neste país, é real. Aquí non pasamos fame, pero aí fora sí se pasa fame, é real. Queremos tamén un programa de almorzos saudables, un programa de apertura de comedores en verán. E queremos tamén mellorar a universidade e, sobre todo,
as bolsas para os fillos e fillas dos traballadores que, como sigan vostedes con a súa política, van sair excluídos da universidade pública. Eso tamén é ideolóxico, radicalmente ideolóxico, e non queren que esteamos na universidade pública. Eso é un perigo. Ben o sabe, o di moi ben Pepe Mújica, claro que sí, vostedes tamén o saben. Vostedes tamén o saben perfectamente. Aportamos tamén enmendas para nós determinantes na sanidade pública. A primeira, o rescate, señor conselleiro, do hospital privatizado de Vigo. O rescate. É indecente manter estas políticas. Eu sei tamén que vostede profesionalmente sabe que ese hospital é unha desgraza. Sabe que é unha auténtica débeda para este país. Queremos xustamente rescatálo. Queremos tamén un plan de creación dun laboratorio público farmacéutico e de investigación pública. Isto é o que precisa este país. Queremos a creación dun programa sanitario público de I+D+I que vostedes acaban de privatizar. E para iso queremos recursos. Públicos. Queremos os plans director dotados como debe ser, non con as súas aportacións, do Choac, de Ferrol e de moitos outros lugares, áreas sanitarias deste país. Queremos un plan piloto de enfermaría escolar. Queremos que eses centros de orientación familiar que vostedes se cargaron porque é pecado, pois os que quedan, melloralos e, ademais, continuar con eles. Queremos